flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Soldados rasos. Xa terminou vostede coa inspección da pradería, primeiro ministro. Espera! Aínda non lles botei un ollo ben botado a aquelas ervas da cola. Veña, arreando! Iso que é? Non lle sei, pero ven da árbore do ferreiriño. O ferreiriño? Xa, pois no voso traballo tamén entra ilo comprobar. Ai, sí. Como? Veña, espelídevos, que é pra hoxe. Che. Quen queda aquí para garantir a miña integridade física? Ai, Maxestade, o risco é moi elevado. O desapiadado do ferreiriño ten no niño 2 crías, e as 2 crías logo han ser 2 ferreiriños adultos, e os 2 ferreiriños supoñerán moito perigo, e se o perigo aumenta... Quedoume claro, ministro. Que propón que fagamos con eses inimigos alados? Na miña humilde opinión, e como persoeiro máis importante da bisbarra, creo que compre adestrar as nosas abellas na arte da guerra. E como pretende facer tal cousa, primeiro ministro? Obrigando as abellas máis novas a faceren o servizo militar coas formigas. Andrómenas, as nosas abellas ben se saben defender. Non están preparadas para os ataques do ferreiriño, Maxestade. De acordo, entón, podemos facer unha proba se o desexa, pero con 2 abellas nada máis e por moi pouco tempo. Grazas, Maxestade. Hai días en que non me apetece facer cousa ningunha. Algo estamos a facer. Estamos a tomar o sol. Parabéns! Que? Como? Fostes escollidos para facer o servizo militar. O servizo militar? E logo iso que é? Un maravilloso proxecto que se me ocorreu. Aprenderedes cando aos soldados as técnicas para combater os ferreiriños. Conto con vosco. Vide atrás de min. Quieto parado, identifícate. Son eu, o primeiro ministro da Colmea das 1000 Flores. Acredita, o criatura descoñecida. Isto é intolerable. Como ousades dirixirvos a min desa maneira? É el, a bofé. Polo revirado que parece casi seguro que é el. Acabouse! Exixo falar agora mesmo co coronel Paul. É unha mágoa, pero non lle vai ser posible. O coronel andalle na pradería co pelotón e non sabemos canto pode tardar. Vaya, é igual. Traio comigo 2 recrutas. Quero que mos eduquen na arte da milicia para que aprendan a ser soldados. Entón era iso. Daquela excusaba armar tanta algarada. Faremos todo e máis para convertelos en soldados de primeira. Excelente, quedan nas súas mans. Moita sorte. Non rabiedes, que a cousa non é para tanto. Poñedeos. Probadeos. A ver, Que tal? Son do voso talle. parecen feitos á medida. Firmes recrutas! Iso, xa non estades na colmea. Esa foi a que faz! Non nos batades! De hoxe en diante sodes Maya Joe e Willy Joe, entendido? En serio? E sodes parte do grao máis baixo da tropa. Que sería o dos soldados rasos. Primeiro, os soldados desfilan ao compás do coronel, Non ten ciencia ningunha. Empezamos todos coa pata esquerda. que é a mesma que está do lado da man dereita. Non, esa é a dereita. Xa. Entón é coa man dereita ou coa esquerda? Sei que temos aquí un sabichón. Pois xa que todo sabes e todo entendes, vas facer 10 flexións. Como? Pero ti estás mal da chencha. Agora son 20. Veña, vaille dando. Ai. Segundo,
Os soldados teñen que saber de principio a cabo a marcha militar. Tedes que saber os 32 versos de... Como se dicía? De corrido. Afirmativo. Empezamos polo primeiro verso. Noite e día a cantar, 3, 2, con rouquén imos quedar. 1, 4, coas formigas fago a rolda. 2, 6, e de paso vou de xolda. 1. Collesteslle ben o xeito. A parte de nuns soldados entregados e desdar nuns cantantes bárbaros. Coidadiño, este circuito ven sendo o exercicio máis complicado que preparou o coronel. É un circuito restringido para os mellores. Arni, demostración. Grazas, Arni. Supoño que estaríades atentos, porque así é xusto como non se pode facer. Cando nos ides aprender a combater o ferreiriño? Ois! Desafortunada pregunta. Non hai que combatelo xamais. Cando un soldado ve o ferreiriño, ten que escapar dela fume de carozo e berrar arrepiado. Viñamos para aprender a combater o ferreiriño. Sí, xa estamos cheos da parvada esa dos exercicios. Desde agora non obedeceremos máis ordes cas do coronel Paul, que moito está tardando en volver. Coiro, estades vos revelando. Están, é o castigo. Son 200 flexións e 100 voltas seguidas pola pradería. Era boa, imos nós polo coronel Paul. Como? Revirádesvos. Isto é moi grave. Xulgarambos no tribunal militar. É seguro que vos degradan. E nós ben sabemos lo que é. Degradáronnos precisamente hoxe á maña. Sí, nós antes tamén éramos da tropa. Penalizáronnos por non obedecer as ordes e agora temos prohibido ir patrullar cos demais. Daquela agora sodes soldados rasos vos tamén? Talmente. Xa, pois entón non temos por que obedecervos. Pois non. Veña, Willy, nós marchamos. Ai, esperade por nós! Esperade! Como coronel, Esperade! saiba que nos escapastes Nós tamén así! imos! Vai nos caer unha ben gorda! Onde andará? Por onde pensades que puido ir o coronel Paul? É unha cousa ben rara. O que? Pois que teño as pisadas diante de min e normalmente teño as atrás. Non, Barney, estas pisadas daqui non son túas, son as que deixaron o coronel Paul e os demais soldados. Ah, xa me parecía. Son moitas e eu non teño tantas patas. Vide comigo. A ver se nos podedes botar unha man, porque andamos na busca do coronel Paul e dos soldados. O coronel son eu. Non ten por que encabuxarse, coronel. Se non nos quere botar unha man, é cousa súa. Por que estaban aquí dentro, coronel? Sorprendeunos o ferreiriño durante a patrulla e decidimos agocharnos aí no fondo. Pero cando quixemos sair, volveu a aparecer para nos pillar e darlles de comer ás crías. Está dicindo que non podemos sair de aquí? Iso parece. Ai, Arni, xa verás como daqui a nada nos volven a ascender. Teño unha idea para lle escapar ao ferreiriño, coronel. Tamén eu. Díxeno eu primeiro. Ai, a ver, soldado raso Barney, díganos esa idea. Deixamos que leve un compañeiro para ter o ferreiriño entretido e entre mentres nós fuximos. A ver, quen sae distraer o ferreiriño? Chío, chío, así o chou. Ti non veñas, que eu non vou. A este mesmo lle tocou. Moi ben, Barney. No nome do rexemento agradezolle este sacrificio e prométolle que o ascenderei a soldado tras esta proeza encomiable. Grazas por todo. ¡Atención! Quedade tranquilos, rapaces, que xa marchou. Veña, hai que salvar a Barney.
Non, Maia, lamento, pero agora xa non hai nada que facer. Soldados, Barney merece unha homenaxe ao caso por este sacrificio infructuoso. Vamos, Willy. Eu vou polo Ferreirinho. Eu vou por Barney. ¡Oh, auxilio! ¡Que me van a devorar! ¡Ay! Ai, Paxarolo, estou aquí. Ai. Grazas, Maia. Despois disto espero que me ascendan de grau. Ven por min, Paxarolo. Ai. Moi ben! Moi ben, moi ben. Que vivan Maia e Willy! ¡Que vivan! E a ti, soldado raso Barney, como premio por esta valentía, ascendereite a soldado. Carai, coronel, déame unha apertiña. Non se lle dan apertas ao coronel, volve ser soldado raso, Barney. Non, non. Como vos dixen, Maxestade, grazas á miña idea de instituir o servizo militar, esta parelliña demostrou estar preparada para a defensa tras plantarlle cara ao Ferreiriño. Maia e Willy tiveron un comportamento heroico ao salvar o coronel Paul e os soldados das poutas do inimigo, demostrando precisamente que non necesitan formación militar ninguna. Que? Oh, vosa Maxestade. Grazas, Maxestade. Servizo militar ten.